Claro, boas. Pois, bueno, seguimos a ver o da medir a temperatura, que unha das maneiras que é de controlar que o proceso vaya ben, que o cociñado vaya ben. Entón, pois vemos que se fai destas 7 grados, pois imos ver como queda, que mira, a ola está, o caldo se está cociñando, e a ver a que temperatura está isto, para si vemos que temos que subir o lume ou hai que baixarlle o lume. Non vai a ser que se nos queime ou que non se faga. Entón, isto ora, nós para controlar a temperatura, chega a fase termófila que decimos que ten que estar por riba dos 45 graus, e que nos indica que o proceso se desenrola correctamente, que hai humedade e oxígeno na mezcla suficiente, e aparte con estas altas temperaturas, pois digamos que se desinfecta a masa de organismos patóxenos que non nos interesan, e imos ver a canto vai isto. Isto hai días que o récord aquí o teño en 71, 72, hai compañeiros noutros sitios que din que teñen chegado aos 80, e bueno, cando isto xa ten unha certa masa, un certo volumen de restos, pois sempre soe estar por riba dos 45. É moi raro que non este, e como vedes, mira, xa pasou os 40, vai os 48 e ainda lle queda un rato. Bueno, como vedes, se desprende vapor da masa, que eso é cando, co calor que xenera isto, as bacterias e os fungos que están traballando aí a medio fan a súa digestión e se desprende calor e auga, que é o vapor que vemos aquí. Pero como vedes, xa se está parando, está chegando, ahora xa pouco sube máis. Pois esta é a principal labor que facemos de control, que é unha das variables que hai que controlar para asegurarse de que o proceso se desenrole correctamente. E bueno, tamén se poderían facer outras medidas como de pH ou para estudiar o nivel de avance do proceso, pero que a temperatura vemos se está oxigenada a masa, se ten humedad, que son as principais variables, porque se non tivésemos humedad ou oxígeno, entón sí que baixaría a temperatura. Pero vemos que está correctamente, bueno, eso, ahora pouco máis vai subir. Mira, xa se para, así que podemos decir que se está... Apoñamos a 50, ainda subiría un pouco, a 52 e pouco. Bueno, mira, xa se apagou, pero nos vale ben. Está correctamente desenrolándose. E era outro exemplo de como funciona isto, non? Pois, mira, aquí teño uns restos de cociña, de aquí da guardería do lado, que ao principio todo o mundo protestaba da guardería, como poñedes iso aí, como tal, ao final ninguén se queixa. Pois mirad, isto é o asunto, non? Botamos os restos aí concentrados, sin esparcirlos moito, e aquí ao lado temos o estructurante, aquí xa botei para que temos o rastillo e o cubo este para collelo, e simplemente o cubrimos. Como vimos, o estructurante este é fundamental para o proceso, non que sea importante, é fundamental. O sea, sin isto que nos dá a estructura, que como vemos é como unha esponxa que sempre ten ocos de aire polo medio, e como sabemos os microorganismos, a microbichería que traballa aí, pois que nos fai a comida, pois necesita oxígeno e humedade. Pois isto nos dá oxígeno e aparte tamén é moi importante o carbono. Para ter un humus composto equilibrado, pois necesitamos o carbono que aporta tamén a materia vegetal. Entón, pois eso, a xente pois traemos aquí os restos orgánicos e simplemente cubrilos. E con esta parte da estructura que evitamos tamén que veñan as moscas e os olores, e que saian os olores. Se cubrimos isto totalmente, as moscas e mosquitos que veñen non teñen acceso aos restos orgánicos e non dan tanta molestia, aparte tamén os cheiros. Pero sobre todo a función principal desto é a de aportar unha estructura que logo, claro está, isto hai que cribalo. Sempre se desfai algo, a madeira, pero non é o compós.
isto unha vez que se remata e se madura despois de que o proceso está feito, isto é que hai que peneiralo e se volve a usar outra vez como estruturante. Bueno, pois isto basicamente é o que hai que facer nun centro de compostaxe, aparte de, ahora vou a remexer un pouco toda a masa para que se uniformice e non queden zonas, se vexo se hai zonas secas, se hai zonas que eso que necesitan, pois se fai unha pelota a veces e hai que desfacela, e tamén o que fago ao remexer é controlar que non haya impropios, cousas que non proceden, como que a veces hai algo por aquí. Eso, a veces hai plásticos ou cousas que non proceden, isto por exemplo non é impropio, porque isto se non se desfai na primeira a sétima se vai desfacendo. Bueno, pois agora vamos a facer outra labor que é importante para o funcionamento correcto dun centro de compostaxe. Un detalliño, como vistes, sempre é mellor agarrar para isto, subir e baixar polo centro, pola asa, porque se baixamos e subimos por aquí, se vai desequilibrando e os bombíns, pois mellor da outra maneira. Pois outra das miñas labores principais no día a día do funcionamento do centro de compostaxe, pois é o que dicimos, remexer a masa para que se uniformice, non sei se está así, tamén que se oxixene un pouco e eso, comprobar se hai zonas que están secas ou se hai impropios. Entón, pois, eu teño algunhas ferramentas como este tridente que vou remexendo un pouco e mezclando, como vedes está todo a aporte fresco, por abaixo xa está máis descomposto, pero por arriba está o que aportou a xente onte e hoxe. Como ves, tamén poden ir papéis de cociña, pero por favor que non teñan tinta, porque a tinta ten metais pesados que non interesan a un compost, para ter un compost que logo botamos a terra para a horta. Mira, como ves, por abaixo está máis oscuro, que non está descompoñendo, e mira, isto todo blanco que vedes no estruturante, esos son fungos. Isto tamén é boa sinal de que os fungos van colonizando a masa e van facendo o seu traballo de descomposición. Mirad como fumeja isto, non sei se habrá que baixar o lume aquí abaixo. Agora teño os sacacorchos este de cando iba de botellón, e con isto xa facemos unha remexida máis profunda, pero mira como fumeja isto. E como vedes, é moi boa sinal os fungos, é que vos diga que vos dicía no material. Mira como está blanco, e isto, a madeira tamén se vai descompoñendo. Vedes, agora compruebo se ves alguna zona seca, teño aí unha mangueira, e se fixese falta, pero parece que non, pois habría que remexer. Está bastante ben, non está seca. Tampouco é bo humedecelo demais, porque se humedecemos demais non queda espacio, non queda oxígeno nos ocos do medio, entón é cando, se non hai oxígeno, é cando hai problemas de cheiros, e iso, claro, non queremos. Por eso a humedade ten que estar no seu punto, nin moito nin pouco. Bueno, pois xa como vedes aquí o módulo este está cheo, entón pois toca facer un trasvase, porque a xente sempre aporta no mesmo, e este trasvase é moi importante porque aí si que aireamos todo ben e vemos se hai algo que, alguna parte que está seca, pois humedecemos, e nada, pois vamos para, como ves, os módulos están separados por estas tabuas que quitamos, non fai falta quitarlas todas, pero quitamos unhas poucas. Así xa chega. Podemos a levar o cocido para outro lado xa. E non movemos todo, quitamos, digamos, por partes, por perfiles, para que se mezcle, non só, se movemos só a parte de arriba, vai todo de arriba e queda abaixo. Entón, se movemos por partes, pois mezclamos perfiles e vai mellor que se uniformice a masa toda. Bueno, pois como vimos, ao pasar a facer o trasvase e cambiar a masa toda para outro módulo, pois hai zonas que está seca, pois para eso en todo o centro de compostaxe un punto de auga, humedecemos un pouco, para que a microbichería ten sede aí, pois que beba ben, e seguimos co traballo. Bueno, pois xa rematamos,
xa pasamos todo para aquí, xa fixemos as tábuas de exercicios do gimnasio todos. Como vedes, ahora xa queda libre o que bota xente. Este ahora queda aquí que hai que fechalo e se humedeceu ben para que isto vai a seguir ainda durante un tempo mentre teña materia a descompoñer a alta temperatura. E logo que sí, que mira que algún deixando estas cousas vou andar nas orellas, hai cousas que o papel con tinta, isto, sabes, ni papel de prensa, ni de periódicos, que isto, a tinta ten metais pesados que para o composto non nos interesa nada. E logo cousas que non proceden, bueno, é pouca cousa, verdad, pero estas cousas de plásticos ou textiles, ou mira, servilletas vermellas, estas cousas aquí non proceden, así que na casa é mellor separar ben as cousas e botar aquí só os restos orgánicos. Imos a seguir aquí co que nos queda do proceso de compostaxe, que temos aquí o que era a mezcla que fixemos nos composteiros, que como vedes ten os restos de madeira e ainda se ve algunha cuncha. Mira, que fácil xa debe romper, mira. Bueno, pero entón agora temos aquí o estruturante, as cousas que non se desfán. O que imos é acribalo, porque o compost está por aí, entón pois imos a separar o estruturante e iso logo imos a volver a usar. Imos a obter o compost que logo usaredes vos. Bueno, como vedes, ainda que parezca mentira, ainda nas alturas da xogada ainda andamos con tracción animal e cousas que pasan. Temos reforzos aquí que vivo todo este composteiro da nosa cidade. Como vedes, o que cae é o compost xa. Isto é o logo que podemos usar para o que ides a usar. Aí tedes. Dai un pouco así. Pois mira, aquí tedes os restos de estructurante, que isto ímolo usar outra vez. É mellor xa que o que tedes ao principio, porque isto xa ten inoculado a microbichería que traballa aquí. Pois é, agora volvemos a usar. Bueno, pois como vedes, no proceso final, aquí temos o compost. Mirade, dos restos orgánicos o que saiu. E hai unha cosa que sorprende moito, que se botamos 100 litros en volumen de restos orgánicos, desto máis ou menos queda un 20%. E mira que fresquiño está, cheira humus. Pois nada, agora a usalo. Vale, xa para rematar, que só un dato, se usades isto na casa, en maceta, pois unha proporción do 25 ou 30%. Para a horta, unha porción así estándar, digamos, serían entre 3 e 5 kilos por metro cuadrado. Pero bueno, senón tamén podemos facer así e xa está. Pero non é así, xa molaba que fose así,